Río Natura Monbus perdeu onte na pista do Laboral Cutxa. A pesar de derrota, o Obradoiro remata a primeira volta con 8 triunfos e, ademais, facéndose forte na casa. Moncho Fernández valora que, de momento en Sar, só perderon un partido. Lo cierto es que en casa hemos hecho la mejor primera vuelta de la liga, ¿no? Nos ha faltado quizás pues ganar algún partido más fuera, pero si tenemos en cuenta que hemos jugado muchísimas canchas de Euroliga, de Eurocup, de equipos de gran nivel. E a máis do rendemento no Sar, hai dous datos que sobresaen da primeira volta. O equipo galego ten 4 vitorias de marxe sobre o descenso e a cuarta mellor defensa da liga, por detrás de Barcelona, Bilbao e Guipúzcoa. Cerrou a primeira volta cunha derrota na pista de Laboral Cutxa, onde brillou para Baskonia Colton Iverson, 14 puntos e 15 rebotes, o xogador máis valorado da xornada. O máis valorado da fin de semana, o máximo anotador, o polaco Baczynski, 26 puntos, 5 de 8 nas triplas. A súa mellor marca do momento eran os 17 puntos que asinara contra o Zaragoza.